Sopra o vento. Cada tarde, mamá paxaro regresa á súa árbore. Nela vive tranquila xunto aos seus catro fillos. Na parte máis alta da árbore vive Ruth, que só pía coa letra U. U, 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 U. Debaixo dela o seu irmán Thor, que só aprendeu a letra O. O, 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 O. Unha pola máis abaixo vive Lili, que só trila coa letra I. I, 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 I. E debaixo René, que só canta co E. E, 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 E. No outro lado da árbore descansa a súa mamá, que sabe ata a letra A. A, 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 A. Comeza a chover e, como non lles apetece mollarse, entre todos os pitiños tratan de atopar a solución perfecta. Ou non, porque o vento sopra. Dispoñible en galego, castelán, catalán, éuscaro e portugués.